Tráxico comezo da fin de semana en Baiona cun accidente mortal. Foi un atropelo en Sabarís, no concello de Baiona. Raquel Rosa. Unha muller faleceu neste concello de Baiona ao ser atropelada nun paso de peóns. Con ela estaba a súa cuñada, que resultou ferida grave. O tráxico accidente aconteceu cando as dúas regresaban a casa despois de dar un paseo. As dúas cuñadas saíran dar unha volta polo sendeiro da Foz do Miñor. Cando volvían para a casa, a escasos metros da vivenda dunha delas, un coche levounas por diante. A máis bella, unha veciña de Nigrán de 78 anos, xa quedou no sitio. Os esforzos por reanimala non tiveron froito. A outra, de pouco máis de 60 anos, foi trasladada ao Hospital Xeral de Vigo en estado grave. As mulleres estaban a atravesar a estrada por un paso de peóns ao pé dunha rotonda. Eran as 9 da noite. O condutor, un mozo de 24 anos de Belesar, en Baiona, non foi quen de reaccionar e arramplou con elas. Aínda que nun primeiro momento recibiu asistencia médica na ambulancia, o rapaz apenas se mancou. As vítimas eran moi coñecidas no Valmiñor, xa que ámbalas levaran cada seu negocio de alimentación e de hostelería. Nas municipais de 2003 formaran parte da candidatura dun partido chamado Democracia Veciñal Libre Nigrán, unha lista que non conseguiu representación na corporación local.